Anxo González Guerra. Boa noite. El é filólogo, sobre todo é un amante da nosa cultura popular, un coñecedor destas expresións das que esta noite lles pedimos a vostedes a súa colaboración. Bueno, ten aí editado un enorme traballo sobre este asunto e un blog moi interesante, moi entrañable. O seu neto Aldán ten que estar encantado. Sempre, sempre. Porque Aldán estará mirándonos esta noite, non? Xa estará dormindo. Estará dormindo, me cacho. Bueno, pois dicirlle que ten un neto que é super avó, que é super avó, porque dirá cantas cousas sabe o meu avó, tan lindas e bonitas. Bueno, vamos a ver, Anxo, os animais hai que falar con cariño e con respeto, eso pa empezar. Certamente, cando éramos nenos e íamos coas vacas polo prado, Sí. o que máis nos gustaba era que nos dixeran: "Afala, neno, afala", porque eso era que volvíamos para a casa. Entón tiñamos que afalarlle ás vacas e afalarlle é dicirlles palabras para movelas, para levalas dun sitio para outro. E tamén nos podían dicir: "E mañá tes que ir chamar as vacas para arar". E isto E chamar as vacas é case parecido, poñerse diante delas e guialas, manexalas, pero sempre con palabras, con voces. Por eso temos moitas palabras específicas propias para mover, para manexar os animais sobre todo para manexar o gando máis importante na casa dos labregos, que era a vaca. Claro, porque a vaca facía os traballos, sin dúbida. Daba o leite, daba a carne. Claro. E hai un libro interesantísimo que escribiron un veterinario, Pedro Benavente, e un filólogo, Xesús Ferro, que é o libro da vaca. Nese libro están todas as expresións, os costumes. Sí. Vamos a aproveitar además para mandarlle a Xesús Ferro Rubén, moi amigo do programa, un gran mestre, sobre todo un gran mestre e un bico moi grande de aquí que enviamos unha aperta. El é, sí, el é un dos grandes bos e xenerosos que ten esta terra. Certamente. Grande de verdad. Bueno, e a Pedro Benavente tamén, un saúdo por ese magnífico traballo. Bueno, vamos a empezar, si lle parece. Vamos a empezar, vamos a estar eu vou facéndolle algunha, por exemplo, para chamar a vaca, no? Chamala, para chamala, sí. Sí. Como chamaríamos a vaca? A ver, pensemos que, por exemplo, o señor Gayoso ten unha vaca preciosa, unha vaca bonita que lle chamamos Linda. Linda, vale. Linda. Perfecto. Entón, para manexala, para chamala, dicímoslle: "Toma, Linda, toma". Moi ben, así con esa seguridade, sí, pero con esa ternura pero sempre e cariño. con cariño. Moi ben. Sempre con cariño. Por exemplo, para animala. Para animala, para que se mova, pois dicímoslle: "Linda ve, anda li, ei li". Vamos pillando, isto hai que deixalo todo grabado, para despois repasalo co mestre Anxo. Como para tornala, para tornala Para tornala, cando queremos que vaya para outro lado, que non vaya para alí. Hai que tornar a vaca. Entón dicímoslle, parece inglés: "Go, Linda, go". Go, Linda, sí, aí Ou temos. tamén, "Linda to, to linda". Moi ben. Isto, digamos que é xenérico a toda Galicia ou isto son falas? Ah, eso cambia moito dun cambia sitio a outro. Cambia Aínda que hai palabras como o to, que pode o to vir do tornar, de, tal, sí, para evitar dicirlle Abreviación. to, e o Que gou curioso. ou hou tamén se di por moitos sitios. Cando vai unha vaca camiñando, vai traballar, para que pare. Para que pare. Sí. Entón decimos ya a túa Linda, decimos: "Hoa, hoa linda". E para. E para, case sempre. Exactamente. Depende como se levantara ese día, Eso va, tamén. eso tamén. Para que vaya cara atrás, porque claro, cando están co carro hai un manexo moi específico, aí hai que manexar moi ben. Exactamente, están as dúas a xugada para que vaya cara atrás, decimos: "Cea linda, atrás linda, atrás". Que curioso. Para que se achegue a outra vaca Claro, hai que para xunguilas. xunguilas. Para Exactamente. xunguilas. Hai que, exacto. Entón, ten que deixarse achegar e díselle: "Ponte linda, ponte, ponte linda". Xesús. Para que dé a volta cando andas arando. Claro, é dicir, un chego final do rego e hai que Claro. ir pa Hai dúas palabras, unha que entendemos todos que é "volve linda, volve". E a outra pódese dicir: "Go linda ua". Que curioso. Para que se acerque aos valados cando andan arando. É dicir, Claro. claro. Para que non quede nada sin arar. Hai que chegar ata o valado. Arrima linda, arrima. Se é unha becerra, Ai, se é unha becerra, as becerras como son sempre están rebrincando, hai que chamarlles a atención. E fálaselles de outra maneira. E díselles: "Chicato, chicato". E para saber se está en celo, Ah, eso é importante, porque hai unha palabra que se lle decimos e logo dependendo de como reaccione a túa linda, xa sabemos se hai que levala ao boi ou non. Ah, E e esa díselle: "Bush, bush". E como reacciona? Pois se non reacciona nada, Non podes hai estar tranquilo. Non hai tranquilo, pero se reacciona hai que ir ao boi. Se reacciona. Como era a palabra outra vez? Bush. Bush, bush. É para hai antes Luis Caruncho, non sei se o escoitaches, que dixo unha para que beba a vaca. Sí, moi parecido. Exactamente. Sí, é unha das variantes. Decía, goch, goch, goch. Claro, goch. porque temos levar a vaca a un sitio onde non hai auga, entón hai que lle dicir que beba. Lévala onde unha fonte e dille aguch ou aguiche tolinda. Eu díxenlle antes a Anxo, dice, mire, vou levar unha ficha porque, claro, preguntarche todos estos comportamentos, xa non, dice, ti quererás ter unha ficha tamén para saber cales son. Dice, no, a mí pregúntame, eu xa. Unha enciclopedia total. Bueno, vamos a ver. Mira, e os porcos? Os porcos. Para chamalos. Os porcos é un animal tamén moi importante, xa sabemos, pero como o porco está sempre alí na corte, pois necesitamos poucas palabras. E, por exemplo, para que non se movan ou para que se boten para atrás, dicímoslles cas ou ben cho. Correcto. E para chamalos, quino, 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 era ese coche qui. É un clásico, un clásico. Claro. E para que se aparten. Eso, para que se aparten o cax. Pero logo hai unha palabra moi bonita que é que para que a porca se deite no chan e os porquiños podan mamar. Díselle, chua, bonita, chua. Ah, mira que lindo. Claro. E as galiñas, as pitas, como se dirín? Para escorrentar, por exemplo unha Para escorrentalo. Isca, isca pita. Para chamalas, para que veñan. Para chamalas xa o dixeron por aquí. Churras, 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 pitas, churras. Churras, Ah, eso. Eu teño feito eso tamén a vez. E as ovellas, vale. As para chamar a unha ovella. Para chamar a unha ovella a súa fala. Be. Moi ben. Sí, pero para escorrentala xa o dixo alguén por aí, chámase as pericas. To perica, to perica. Esa, perica to, perica to, perica to. Perica. Inglés non falarei, pero desto, cuidado. Os cabalos e eguas e burros por exemplo. Os cabalos tamén ten para chamalos. Para chamalas. Toma, toma. E para que anden? E para que anden, darlles unha palmadiña e dilles, arre! Arre! E para que paren? Xo! E para que ergan a pata e lles poñer a pexa á solta? Sí, aquelo que se lles poñía antes para que non saltaran os balados, a pexa. Pois dícelle, alza, alza. Anda, mira. E se levantaban a pata. Levantaban a pata. Bueno, e si, vamos a ver, si todo este idioma ao final falla, que pasa? Si non nos fan caso, que? Sempre fan caso. Sí. Eso non repítese. Si non, esto dos animais, eso de darlles, poñerlle.